Fixadevos ben nestas imaxes porque é complicadísimo gravalas. Porque non se deixan ver moito estas esfinxes colibrís. A verdade é que é hipnótico miralas, mantedes aí a atención. Bueno, agora as letras, agora moito mellor podedes comprobar que non é algo que vexamos acotío polas nosas leiras, polos nosos campos. Onde se gravou isto? Bueno, que van ademais a tanta velocidade que eu non sei nin como lles deu tempo a captalas na Casa Grande de Xanceda. Sara, moi boas tardes. Hola, moi boas tardes. Bueno, Sara, a verdade é que falamos de esfinxes colibrís, pero o que estamos vendo non é un colibrí, non? Non, efectivamente, non é un colibrí, é unha polilla diurna, pero podemos ver que é un exemplo de especie converxente, como dous animais que non teñen nada que ver, como son un colibrí e unha bolboreta, desenvolven características similares. Oe, Sara, claro, para poder gravalo hai que achegarse un pouquiño, sacar o móvil, non facer ruido, porque entendo que en canto perciben un pouco de movimento, alónxanse. Como foi? Pois a verdade é que é moi difícil gravalas, é verdade que nós vémolas todas as primaveras e todos os veráns pola granxa, pero é moi difícil gravalas porque xa vedes o rápido que se moven. Deu a casualidade de que había dúas zugando néctar nesa flor e nós estábamos por ali, eu e Lidia, a miña compañeira, deu-nos tempo de gravalas, pero a verdade é que foi unha casualidade bonita e que acontece poucas veces. Home, falamos de que baten as súas ás 85 veces por segundo a 60 km por hora. Imaginadevos todos a fazaña que tuveron tanto Sara como a súa compañeira en poder gravalas. E vemos tamén, Sara, que ten unha trompa bastante alargada, non? Sí, esa trompa en realidade é a súa lingua, que pode ter dúas veces o tamaño do seu corpo, é a que usan pois para zugar ese néctar das flores. Neste caso estaba sobre unha flor de valeriana. Pois que estean preto de onde tedes a granxa quere dicir que estades nun entorno maravilloso para que todo tipo de animais vayan gozar, non? Sí, as contornas ecolóxicas, como é o caso de Casa Grande de Xanceda, onde mantemos 200 hectáreas libres de herbicidas, pesticidas e fertilizantes de síntese, son moi favorecedoras para os polinizadores. En este caso, pois as polillas, as bolboretas, son tamén grandes polinizadoras. Esta, a esfinxe colibrí, aínda que pertence a unha familia de bolboretas nocturnas, é diurna. Nada lle gusta máis que voar ao sol buscando o néctar. Ai, que chulada. Que maravilla, home, porque que tedes aí unha paraxe inigualable na Casa Grande de Xanceda, facedes unhas cousas espectaculares. Teño ganas de probar a kombucha de Xanceda, que ainda non a probei e dixeronme que estaba espectacular. Así que, Sara, un bicazo grande por atendernos hoxe na Hora Galega e seguide gravando cousas tan maravillosas como estas esfinxes colibrí. Grazas a vos. Un bico, un tesouro estas imaxes, pero tesouro